Como lle pasaría? Eu ainda non o podo creer. Creo que... Chicas, que vos pasa? Que facedes ainda aquí? Vai comezar o exame de mate. Nunca máis a volveremos ver. Pero que vos pasa? Estades xordas. Estou aquí, que temos que entrar en clase. Veña, temos que entrar en clase, vai comezar o exame. Iso é o que acabo de dicir. Pero que vos fixen eu? Por que me ignorades deste xeito? Imos, aínda quedaría igual se non o fixese. Non estudei nada. Ia a dar igual se estudaras, é dificilísimo. Pois eu sí que estudei, e non me parece para nada difícil. Sei que sacaría un sobresaínte. Pero que lles pasa a estas? Que mirarían un tablón? Pero que significa esta broma? Porque a mí non me fai ninguna graza. Profesor, algo chistoso publicou a miña esquela, que non me gusta nada. Antes de comezar o exame, quería guardar un minuto de silencio por Laura. Que? Que? Pero que lle pasou? Ainda non te enteraste? Enterasme de que? Onte no comedor comezou a sentirse mal. Dixo que lle doía a barriga. Logo empezou a tosir e retorcerse e caíu enriba do prato. Chamamos a unha ambulancia, pero cando chegaron xa non había nada que facer. Pobre, xa máis a volveremos ver. Ana, Alba, Raquel, non estou morta, estou aquí. Por que non me respondedes? É imposible que estea morta. Non o podo crer. Entón, son un espírito. Dixo comunicarme coas miñas amigas de algún xeito. Sabes a resposta á pregunta número 3? Non teño nin idea, e ti sabes as dúas. Eu sei nas todas. Ana, podesme escoitar? Alba, mira, o lápis escribe só. Que truco tan bo, como fas? Eu non fago nada, pero está escribindo as respostas ás preguntas. Increíble, eu tamén quero. Non me podo creer o que está pasando. Quen nos estará facendo este favor? Que guai! Sempre vos levarei no meu corazón. Despedídeme do resto. Ata sempre. Laura.